dende as ondas do Cruceiro. Somos a túa emisora. Escóitanos. Ola, benvidos e benvidas a un novo episodio das Ondas do Cruceiro. Nós somos Eric, Brais, Elina, Martina e Alaia. Hoxe estamos acompañados do creador do macaco de Ferrol Mola. Esperamos que este moi a gusto con nós e que disfruten desta charla que imos ter. Como te inspiraches a facer o debuxo do macaco de Ferrol Mola? Bueno, hola, primeiro a todos. Que tal, rapaces? Pois, como me inspirei? Pois, sempre gustoume moito o de debuxar nas libretas, gustábame moito os debuxos na calle, o grafiti. Entón, pois pensei, vou facer un debuxo que sexa como o máis sencillo posible, como que faría se fose pequeno nunha libreta, cando era noviño. E foi así como naceu o macaco. Cando creaches, pensabas que iba a ser tan famoso? Non, eso foi un pouco de casualidade, pouco a pouco. O principio, sempre o fixe para min, non? Pero pouco a pouco vin que a xente lle gustaba e tal, pois foi tomando forma pouco a pouco o sentido do macaco. Ao principio non era Ferrol Mola, ao principio era o macaco solo, pero despois pensei, se poño Ferrol Mola para que os nenos de Ferrol crezan pensando que a súa cidade é moi molona. Ese foi o sentido, para os nenos máis que nada, ao principio. Tes algún lugar ou estudo onde creas os teus debuxos? Pois na casa, xeralmente, e depois teño na casa en Ferrol, na casa en Santiago, teño un estudio tamén onde fago as cousas grandes, onde, por exemplo, as placas que poño na rúa, na calle María ou na calle Madalena, esas teño que cortar as madeiras, pintalas, eso fago no taller. Cantos macacos debuxaches en Ferrol? Pois moitos. O que pasa que non os teño contados, a verdade. Eu os teño pois todos pola cidade, van pasando os anos e van multiplicándose, pero non sei cantos son, a verdade. Cal foi o último debuxo que pintaches? O último debuxo que pintei? Pois o último debuxo que pintei non foi o macaco, foi o meu gato Crepus. O meu gato Crepus, que teño un personaxe feito con el, que chamase Crepus, como que é o mellor amigo do macaco. Puxen no Cine Rena. Fixen un póster que pon non tengas prisa ser maior no Mola, peguei no Rena. Podedelo ver se queredes calquera día destes, que está ali pegado. E cal foi o primeiro debuxo que pintaches? O primeiro debuxo que pintei en Ferrol, eu penso que foi en Amboaxe, que recentemente o taparon de branco. A verdade, ese estaba moi chulo, foi o que máis cariño lle tiña. Aí, o máis mítico de Amboaxe, pero agora pintaron de branco o edificio e xa non está. Cal é o Ferrol Mola que máis te gusta? Pois eu penso que ese era o que máis me gustaba, de todos os que tiña. Sabemos que os macacos viaxan polo mundo. Onde está o máis afastado de Ferrol? O máis afastado de Ferrol es que están por todo o mundo gracias ás pegatinas, porque a xente viaxa e pégalas nos seus viaxes tamén. Non son eu só. E o bonito do macaco é que moita xente o sinte como se fose del. Entón a xente leva as pegatinas e pegas por aí polo mundo adiante, pois para deixar un pouquiño de Ferrol polo mundo. Eu, pois non sei, pintei en Ámsterdam, pintei en Marruecos, pintei, pois non moito máis lonxe, non teño moitos cartos para viaxar polo mundo tampouco todo o tempo. Tes algún diseño novo preparado para dibuxar ou pintar? Un diseño novo, teño as libretas cheas de deseños, pero aínda estou traballando moito nas libretas para ver se saen diseños novos, porque despois de tantos anos
é difícil sacar diseños novos que cheguen a xente, pero eu intento. Estou na libreta debuxando todo o día como un pescador, esperando a ver se pesca algo. Soamente debuxas macacos ou debuxas outras cousas? Non, a min gusta debuxar moito. Sempre estou ca libreta debuxando de todo. Sempre levo unha libreta encima e debuxo por aí. Pois non, debuxo de todo. O que pasa que o macaco é o que máis levo á rúa porque é o máis sencillo. Como te organizas cando tes varios proxectos entre mans? Como me organizo? Pois intento organizarme moi ben, pero é un caos. Despois ao final é todo pois como vai saindo. Eu son moi caótico, entón gústame moito, a verdade, organizarme. É un pouco azar case, pódese decir. A túa obra saiu en algún programa de televisión? En programa de televisión? Pois sí, na tele a veces sae. Mira, por exemplo, fíxome moita ilusión que saiu na serie de Rapa. Esta serie que gravaron en Ferrol, na segunda temporada, pois sacan bastante o macaco de fondo. Faime moita ilusión que sexa como algo xa de Ferrol aí que a xente quere. Se che parece ben, pasamos agora ás preguntas máis personais, respetando sempre a tua intimidade. Veña, Con cantos anos comezaches a pintar? pois dende pequeno pinto, a verdade, o debuxo na libreta, e despois así na rúa, pois pode ser con 20 anos ou mellor. Antes non pintaba na rúa, cando era máis novo. Pintaba nas libretas, en casa. Estudiaches algo relacionado co mundo da arte? Pois eu estudiei Historia na universidade, que non o rematei, pero intentei, no. Despois estive en Barcelona nunha escola de cómic, un par de anos. A dedicaste a outra cousa ou vives da pintura? Adícome a outra cousa, a verdade. Doulle a todo. Traballo nun restaurante dunhas amigas. Traballo facendo os deseños de Ferrol Mola. Traballo, pois, cando me encargan un mural por aí ou algún traballo relacionado cos cartéis, publicidade, estas cousas. Como te sentes ao ver a túa obra na rúa? Pois moi ben, a verdade, porque é moi guai pois, ir pola rúa e ver os macacos, e ver as túas cousas, moita satisfacción sinto tamén cando vexo que a xente gustalle tamén. Eres o único pintor da túa familia? Pois non, teño un primo que agora recentemente comezou a pintar tamén pola rúa, que seguro que viches os seus debuxos, que chamase Gus de Pug, que é como un can. Tes algún referente no mundo da pintura? Un referente no mundo da pintura? Pois teño moitos. Aí en Instagram teño moita xente que sigo, que gustame moito. E despois así de grafiteiros, pois gustábame moito un que había en Madrid que chamábase Muelle, que pintaba cando eu era novo, pois ia por Madrid camiñando e vía as súas pintadas. E flipaba moito, e dicía, pero quen será, tal, non sei que. Eu penso que todo eso pois influencioume para pintar agora de maior. Cando viaxas, soes pintar? Sí, eso é o meu aliciente para viaxar, a verdade. Cando viaxo sempre penso, onde podo ir? A Portugal, que ali vou moito. Pois levo sempre pinturas, pegatinas, placas de madeira para pegar nas rúas, e pois sempre así paso o mellor, sabes? É como deixar un pouquiño teu na cidade, e de paso, pois, facer que Ferrol viaxe tamén un pouco por ali. Por que eres anónimo? Por que son anónimo? Porque gústame que a fama, o sea, sexa para o macaco, non para min, porque o sentido de todo isto, pois é a mensaxe, non eu. Eu non teño ninguna importancia, en realidade. O que importa é que o macaco sexa coñecido e que a xente pois, o quera como se fose deles tamén. Sabes, se fose o macaco de tal persoa, pois xa recaería en min máis protagonismo. E penso que o protagonismo é máis do macaco e da mensaxe.
Gustache a cidade de Ferrol? Claro, Ferrol está moi guai. É verdade que é unha cidade que necesita mellorar en moitos aspectos, pero é unha cidade que eu teñolle moito cariño. É onde nacín, onde teño os meus amigos, a familia, pois todo está relacionado con Ferrol para min. Eu sempre teño Ferrol na boca cando falo ca xente. Gustouche ver a todo o cole disfrazado de Ferrolmola? Eso foi o máis bonito que pasoume con todo isto de Ferrolmola. O máis bonito foi cando vi a todos os rapaces disfrazados de Ferrolmola, que quedeime que non o cría, a verdade. Foi brutal. Podes pintar un macaco no noso cole? Claro que podo. Eso tedes que falar cos profes. Esos profes deixanvos que pinte algo no cole, eu vou e pinto no cole algo. Agora imos facer unha pregunta que lle facemos a todos os nosos invitados. Gustanche os pimentos de Padrón? Uns pican, outros non. Pois gústame, claro que gústame, moito. Gústame moito o aceite que queda no prato dos pimentos. Pasalo pan. Aquí rematamos esta entrevista tan emocionante e nos despedimos deste maravilloso artista creador do noso macaco de Ferrolmola. Temos un agasallo para ti, xa falarás con nosa mestra para ver como cho damos. Moitas grazas por dedicarnos este momento e ata a próxima.